Bo día a todas e a todos e grazas por estar hoxe aquí. É un orgullo representar a esquerda rupturista no pleno municipal. Dende aquí quero dar as grazas ás 818 persoas que o fixestes posible con o seu voto. Pontareas en Común traballou durante estas semanas e ata o último minuto para evitar un goberno do Partido Popular que nos fai retroceder ao peor dos nosos tempos e que amosou nestes últimos que volve a estar sustentado en prácticas políticas indesexables en termos democráticos. En consecuencia, a Asamblea da nosa organización decidiu votar neste pleno de investidura ao Bloque Nacionalista Galego por ser a forza progresista con máis apoios nas urnas e sendo conscientes de que era Cristina Fernández e o seu equipo as encargadas de buscar apoios suficientes para alcanzar unha maioría absoluta. Este voto é un voto exclusivo para tratar de afastar as peores prácticas do Partido Popular e da UCPA que pensábamos xa derrotadas. É un voto por xenerosidade neste momento de involución democrática. En ningún caso é un apoio ao pasado goberno do BNG que amosou nos últimos 8 anos e consolidou nas últimas horas que lle custa comprometerse ao 100% con os intereses da xente traballadora, da xente que precisa dunhas administracións públicas forte, limpas, democráticas e solidarias para desenvolver o seu proxecto de vida. Desgraciadamente, teremos 4 duros anos por diante. Levamos anos nos movimentos sociais e nas organizacións políticas, meses construindo Pontareas en Común, e temos 4 anos por diante para intentar mellorar a vida das veciñas e dos veciños desde a rúa e desde as institucións.